Dende fai máis de 1000 anos, o concello de Lourenzá forma parte do Camiño de Santiago. Temos documentación de que o noso pobo existe dende o ano 969. Conta, Xaime. Vale. Houbo un noble na Idade Media chamado Don Rodrigo que se casou con Doña Jimena. Tuveron 3 fillos. Don Rodrigo II, o maior, Leocacio, o mediano, e Nuño, o pequeno. 3 anos despois, os nenos medraron. Vamos a facer cos nosos fillos e só temos un castillo e non o podemos dividir. Seguiríamos a tradición, mundo chamar un por un. Marigo II. Que desexa, pai? Que desexa, pai? Senta, que temos que falar contigo. A ti vou che dar o castelo. Pareceme ben, serei un gran señor e nunca dividirei as terras. Ahora que vas facer? Eu tamén quero un castelo. Tranquilo, senta. O castelo é para o fillo maior. Pois serás obispo. Pois serei o bispo que como moi ben e a ver se me converte en papa. Vai todo bastante ben. Quédame peor. Nuño, Que desexa, pai? séntate. Ahora que vas facer comigo? Se o maior lle lecho o castelo e o mediano o traballo de obispo. Serás cabaleiro. Vale, pai. Adiós. Se conquistarei moitas terras e ao mellor morro na batalla. Adeus, pai. Adeus, irmáns. Desexame sorte, vou para a guerra. Este sempre será o teu castelo, irmán. Rezarei por ti. Sorte. Meu primo o rei sempre estará contigo. Vedes, Nuño tivo moi mala sorte. Aínda que gañou moitas terras, non tivo unha familia. Queredes saber o que lle pasou? Pois atendede ben. Don Osario, acaban de traer esta mensaxe para vostede. Agarra máis, pai. Vaya, é o testamento do meu tío Nuño. Querido sobriño, xa que non tiven fillos, espero que tomes posesión das miñas terras na provincia de Mondoñedo, que coidas, protexas e impartas xusticia ás boas xentes de Vilanova de Lourenzá. Ti és un gran cabaleiro e confío en que serás un home xusto con a axuda de Deus. Que vas facer? Irei ali, debe ser unhas terras fermosas. Podemos ir contigo? Sí, pero estou canso de tantas guerras e batallas, canso de matar a xente. Fundarei un mosteiro. Nos anos que me quedan de vida, só quero rezar e axudar que me necesite. Fundarás un mosteiro? Sí, pero necesitamos xente. Diso encargo meu, ou será xa sabe o que lles queda? Non quero violencia. Diráslles a todos que se lles pagará cando se acabe o traballo. Pero perderás
diñeiro? Sí, pero conseguirei respeto da xente. As coller fava de santo, iso nunca se viu. Un cabaleiro pagando aos seus servos. Ao mellor te chaman despois conde santo. Pois non soa malo o cume, conde santo casi só a festa. Xa veremos se non hai violencia. Osorio Gutiérrez e os seus amigos viviron no mosteiro. Cando morreu deixou en testamento que parte da súa fortuna se dedicara ao cuidado e asistencia dos peregrinos. Dende aquela, así o facemos. Lourenzá é terra de acollida. Benvidos ao Concello de Lourenzá.